Bueno, o primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta anterior. Non se poideron redactar na súa totalidade as actas do día 2 de junio de 2021 e a do 1 de xullo de 2021, polo que serán traídas nun próximo pleno. O segundo punto da orde do día é a aprobación definitiva se procede da conta xeral correspondente ao exercicio 2020. Bueno, a conta xeral do exercicio 2020 elaborouse de acordo co sinalado no Real Decreto Legislativo 2/2045 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e demais normativa aplicable. Examinado o expediente da liquidación orzamentaria do exercicio 2020, decreto da Alcaldía número 194/2021, de data 14 de 4 de 2021, o informe favorable da intervención municipal con salvedades nel manifestadas de referencia 195/2021 de 6 de maio de 2021, de asunto conta xeral do Concello de Melide correspondente ao exercicio económico de 2020, así como o informe de intervención de data 21 de abril de 2021 sobre reparos efectuados por la intervención municipal no exercicio 2020 e anomalías detectadas en materia de ingresos, así como acordos adoptados con omisión do trámite de fiscalización previa para incluir en punto separado da orde do día con ocasión da aprobación da conta xeral 2020, tamén o informe de intervención sobre comunicación da remisión de información ao Tribunal de Contas sobre acordos e resolución contrarios aos reparos efectuados e anomalías detectadas en materia de ingresos, así como acordos adoptados con omisión do trámite de fiscalización previa a través do procedimento telemático, exercicio 2020. De acordo co estipulado no apartado primeiro do artículo 37 do Real Decreto 424/2017, do 28 de abril, polo que se regula o réxime xurídico do control interno nas entidades do sector público local, o órgano interventor deberá elaborar con carácter anual e con ocasión da aprobación da conta xeral o informe resumo dos resultados de control interno sinalado no artigo 213 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, constando no expediente o informe resumo anual sobre control interno emitido pola intervención municipal con referencia 155/2021 de data 19 de abril de 2021. Logo de ver o expediente da conta xeral do Concello de Melide do ano 2020, formada pola intervención municipal axustándose o seu contido ao sinalado no artigo 209 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, con carácter xeral resultando o seguinte. En canto ao balance de situación, 49.200.507,44 euros activo e pasivo. Resultado orzamentario. O resultado orzamentario axustado que se desprende dos datos obtidos da liquidación dos orzamentos municipais é positivo por importe de 1.810.391,96 euros. En cuanto ao remanente líquido de tesourería, o remanente de tesourería total é de 4.490.094,12 euros. O remanente de tesourería para gastos xerais son 4.207.660,59 euros. En canto ao obxectivo de estabilidade orzamentaria, a Corporación Local cumpre co obxectivo de estabilidade orzamentaria, sendo este cumprimento meramente informativo suspenderse as regras fiscais para os exercicios 2020 e 2021. O obxectivo regra de gasto total gasto cómputo a liquidación 2019 ascende a 5.379.590,10 euros. O aforro neto é de 1.342.515,13 euros, o volumen de endeudamento do 10,10%. Logo de ver o dictame favorable do informe da conta xeral correspondente ao exercicio 2020 por parte da Comisión Especial de Contas en sesión celebrada o 1 de xuño de 2021, logo de ver a publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia do 7 de xuño de 2021, número 105, da conta xeral do Concello de Melide do ano 2020, logo de ver que durante o prazo de exposición pública non se presentaron reclamacións, reparos ou observacións,
A Alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente a conta xeral do Concello de Melide cos seus estados e anexos correspondentes ao exercicio de 2020 nos termos e cifras con que foi redactada. E segundo, remitir a dita conta xeral do Concello de Melide correspondente ao exercicio 2020 ao Consello de Contas de Galicia e se renda ao Tribunal de Contas. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. Gracias, alcalde. Ben, con respecto a este punto de orde do día, en primeiro lugar, queremos recordar que o Concello de Melide xa non conta actualmente con ningún plan económico e financiero en vigor, xa que en sesión celebrada o día 20 de outubro do ano 20, as Cortes Xerais suspenden con carácter excepcional os obxectivos de estabilidade e débeda pública, así como a aplicación da regra de gasto durante os exercicios 20 e 21, o que fai moito máis sinxelo o ter magnitudes económicas favorables, ao partir dun remanente de tesourería para gastos xerais de 4,5 millóns de euros no ano 19 e que se sitúa no ano 20 en 4 millóns 200. Ter en vigor ou non un plan económico e financiero foi unha cuestión que este equipo de goberno se cansou de reiterar ao longo do ano 2019, a pesar de contar o Concello con unha boa saúde económica, reflectida nun baixo volumen de endebedamento, alto aforro das arcas municipais e que unha vez máis queda libre do mesmo e partindo da base que o ano 20 é un ano atípico, que por mor da pandemia mundial para todas as administracións este feito non pode ser excusa para todo aquilo que non se adapta a dereito. Explícome. Hai unha serie de anomalías reflectidas nos informes de intervención municipal, os que tivemos acceso, que reflicten cuestións de calado importante para a economía municipal. Informe referencia 143M de 2020 que se emite con ocasión da liquidación do exercicio 20, no que se expón claramente o desorde na recadación dos ingresos municipais derivados de impostos, tasas ou prezos públicos, así como procedementos sancionadores que poidan resultar do incumprimento da normativa sobre que o ente local ten competencias. Os informes de intervención volven a reiterar a necesidade de adoptar medidas tendentes a regularizar o cumprimento das ordenanzas en relación cos precios públicos das actividades deportivas e culturais, así como aquelas desenvolvidas no centro social e as diferentes tasas locais, atopándose serias deficiencias na súa xestión. Aínda que cremos que neste sentido o actual goberno non ten moito que regularizar, xa que non deixa utilizar os locais de todos e de todas para as asociacións que por dereito os utilizaban todos os anos, a pesar de ter protocolos COVID aprobados polo Comité Clínico que facilitarían sobremaneira as actividades das asociacións desta vila. O fío deste mesmo informe, tampouco é menos importante, a advertencia de intervención municipal en relación coa modificación e adaptación das ordenanzas municipais. A realidade local actual, máis se cabe cando este goberno non trouxo ata a data ningunha modificación da ordenanza ou exención de ningunha taxa sobre recadacións durante o COVID para paliar os graves efectos económicos no noso tecido comercial e empresarial, deixando pasar por alto as recadacións das taxas do mercado ou dos locais da hostelería, sen un acordo plenario que así o habilitase. Ben, neste punto, queremos que quede claro que este goberno contará con noso apoio en medidas de exención fiscal que beneficien os comercios e a hostelería desta vila, respetando a legalidade vixente, pero o Concello non pode deixar de dar exemplo no cumprimento da normativa, como así o pon e o reflicte a intervención municipal na páxina 23 do informe da liquidación do ano 20. Creo que neste punto debemos poñernos todos en un serio consenso e adoptar medidas que non sexan deixar pasar por alto a ordenanza que temos en vigor, porque hai outras opcións que creo que deben beneficiar ao comercio e ao sector hosteleiro da nosa vila tan importante. Por outra banda, e como vimos denunciando dentro do noso grupo, non estamos en contra de incrementar servicios públicos, mais, tal e como se chama a atención nos diferentes informes que deu lectura a secretaria municipal que constan na conta xeral, é necesario contar co pertinente estudio económico previo, que non consta en ningún expediente, que é outro exemplo máis da política local de empezar a casa polo tellado, sen saber realmente cal é o custo real do servicio, así como a estipulación dun precio público para os servicios públicos que está dispoñendo en funcionamento.
Non hai que esquecer tampouco o tremendo erro que se está cometendo e do que xa temos denunciado tamén dende aquí e públicamente da necesaria depuración dos padróns fiscais, xa que se están enviando liquidacións de taxas, como é o caso do lixo, a empresas e autónomos que teñen a súa propia recollida de lixo industrial e que se lle carga con recibos de lixo de máis de 600 euros por un servicio que non se presta dende esta entidade local e cando se fan reclamacións ni siquiera se lle contesta. En canto á tramitación dos gastos, podemos recalcar que constan 25 informes de reparos relativos á fiscalización de facturas correspondentes ao ano 20, así como aqueles relativos á certificación de obras. Están no informe tamén que se trae á conta xeral. Entre os motivos dos reparos formulados polo órgano de intervención enumeran os seguintes: facturas sin soporte contractual, sen seguir o procedimento previsto na base 24, procedimento da base 24 que foi traída varias veces a modificación a este pleno, non hai que olvidar. Omisión do procedimento de contratación axeitado con fraccionamentos de contratos que superan os límites cuantitativos ou temporais, sinalados na normativa que resulta de aplicación ao respecto dos contratos menores, aínda que se emitan facturas por distintos proveedores. Lemos repetidamente nos informes de fiscalización que deben erradicarse os fraccionamentos indebidos dos contratos administrativos, aos que tantas veces se fai referencia nos numerosos informes de fiscalización de facturas emitidos pola intervención municipal. Estou lendo párrafos literais. Contratación encuberta de persoal ou cesión ilegal de traballadores, dado que o artigo 308 da Lei de Contratos do Sector Público impide usar o contrato de servizos para a contratación de persoal para a función propias e específicas dos empregados públicos. Ben, xa temos dito que a Lei de Emprego Público de Galicia quedalle moi lonxe da aplicación a este goberno e non xustamente pola contratación encuberta de personal, senón polas bases que se publican en este Concello, rachando continuamente as reglas estipuladas para a nosa comunidade. Facturas non amparadas pola correspondente consignación orzamentaria insuficiente de crédito, retrasos na emisión de acta de replanteo previo, na execución das obras, incumprimento das obrigas de expedición mensual das certificacións, no período que corresponden, incumprimento do previsto nos pregos administrativos respecto do control de calidade externo, fora de plazo do programa de traballo, plan de seguridade e saúde, plan de residuos e relación de subcontratistas e suministradores. E tampouco é menos importante a nota de intervención que fai especial fincapé na necesaria tramitación de expedientes de subvencións conforme a normativa de aplicación e ter en conta, como así se ven reiterando en informes de fiscalización de facturas. Di o informe: faise constar que, en algúns casos, ao non terse coñecemento destes servicios da organización de certas actividades polo Concello, considerase que ao estar as facturas conformadas e tratarse de contratos menores corresponden a actividades propias do Concello realizadas no ámbito das súas competencias. En caso contrario, deberá entenderse que quedan informadas desfavorablemente de tratarse de subvencións sen tramitación do correspondente expediente. Isto é, podería estarse tramitando unha factura como servicio prestado cando debería ser unha subvención, premio ou colaboración. Ben, destacamos aquí as cuestións, o máximo resumido que podemos, que nos parecen máis relevantes, ás vistas das conclusións postas de manifesto nos diferentes informes de intervención que constan no expediente que nos ocupa. A función interventora que volve a recalcar unha vez máis a necesidade de elaborar un segundo plan de acción por segunda anualidade consecutiva para corrixir deficiencias que se veñen reiterando de maneira consecutiva nos diferentes informes. En canto ao primeiro plan de acción que se veu a presentar hai un ano neste pleno, creo recordar, cabe destacar que dos 15 contratos obxecto de licitación se reflicten realizados tan só 2 contratos menores, que enumera tamén a función interventora, dos que non temos ningunha referencia relativa a inicio da licitación, é dicir, elaboración de pregos dos servicios da piscina municipal, instalación anexa, escolas deportivas e piscina de verán do Concello de Melide, que consta entregado a este Concello un mes despois da súa adxudicación. Non sabemos se se iniciou ou non este expediente, ou polo menos non nos deu tempo a ver se está aprobado en xunta de goberno local nas últimas xuntas que se nos enviaron no día de antes. E despois temos a asistencia técnica en materia de contratación administrativa que remata o 15 de novembro de 2021. Ben, de 15 obxectivos que se propoñía o plan de acción, se contrataron só 2 por contrato menor. Nada máis que decir neste punto. Creemos que as cifras son simplemente ilustrativas.
por non entrar a outras magnitudes orzamentarias que deixaremos para unha segunda quenda, porque estou ben segura de que o concelleiro de Facenda non lle interesará falar da liquidación do ano 2020 nin da conta xeral do ano 2020, senón que estará remexendo naqueles papeles do ano 19 que xustifiquen a mala xestión do bipartito en este senso, porque os informes son os que son, con todas as salvedades. É necesario, por tanto, aprobar un plan de acción, ao igual que no exercicio anterior, polas importantes consecuencias nas diferentes magnitudes orzamentarias e no cumprimento das regras fiscais analizadas na liquidación de cada exercicio orzamentario e tendo en conta as reiteracións efectuadas pola intervención nos diferentes informes de fiscalización de facturas, deixando claro a urxencia de elaborar e levar a cabo dita plan, porque se elaboramos e despois non cumplimos, de nada vale. Por todo o que antecede, o noso voto neste punto non vai a ser favorable, entendendo que o Goberno municipal ten serias deficiencias en materia económica que anteriormente culpabilizou o noso grupo e que agora el mesmo realiza. El mesmo realiza, por moito que diga con máis persoal e con contratos menores que nos vindeiros meses daremos cumprida información ao respecto. Isto todo nun contexto onde a actividade pública, hai que dicilo, se reduciu drásticamente e entendo a actividade pública como a organización de eventos que continuamente estaban en funcionamento neste concello. Tamén unha reducción drástica da atención ao público ou eses mesmos eventos que acabo de facer fincapé saturaban, por que non dicilo, os servizos municipais, porque cando apremiaba o calendario había que organizar iso e priorizar eses eventos en función de outra xestión máis, podemos decir, administrativa. Iso non foi aproveitado en Melide para avanzar en temas de calado, como digo, en xestión diaria, e non podemos afirmar outra cousa á vista dos datos que vimos de analizar neste informe. O noso grupo intenta ser coherente co que aquí se dixo en varios plenos por parte, neste caso, da Adiante Melide e do concelleiro de Economía e Facenda, voceiro tamén deste partido, no que se enchía a boca de falar deste tipo de cuestións. Ben, temos unhas cifras que creo que son boas no sentido de que temos un aforro positivo, seguimos tendo un remanente que é moi importante, con unha diferencia, que non hai que cumprir estabilidade orzamentaria, que non hai que cumprir a regra de gasto, que se poden gastar os 4,2 millóns de euros que ainda non sabemos que foi do que se gastou, do que se estipulou 1,4 do remanente anterior para o proxecto do bombeo ou da trasvase de auga do polígono industrial da Madanela. E a conta xeral reflite todo isto, é dicir, non o di o Partido Popular, senón que foi desgranando os diferentes informes de intervención. Entón, por todo o que antecede, a nosa posición vai a ser de non apoiar as contas que traía a pleno este goberno e, máis nada, por esta primeira quenda de palabra. Moitas gracias. Señor concelleiro, portavoz de Adiante Melide. Bueno, o que hai que escoitar neste pleno. Bueno, vou facer unha exposición xeral e despois contestarei permanizadamente as falsas afirmacións que fixo a portavoz do Partido Popular. Traemos a este pleno a aprobación definitiva da conta xeral 2020, que é a primeira conta xeral de xestión íntegra deste goberno. Hai que destacar que, conforme aos informes de intervención, hai que destacar as seguintes cuestións. Primeiro, que conforme aos datos do 2020, cúmprese a regra de gasto, cousa que non se cumplía no ano 19. Destacar que, aínda que as regras de gasto están suspendidas, quixemos que quedara reflectido estes datos pola súa importancia na xestión das contas levadas a cabo por este goberno local. Este dato é moi positivo, xa que o gasto computable da liquidación de 2020 foi de máis de 1.075.527,87 euros, fronte
aos menos 1.444.925,19 do ano 19, por suposto. É dicir, positivo no ano 2020 e negativo no ano 19. O dato xa fala por sí mismo do control que se fixo das contas municipais levadas a cabo e que nun só ano fomos capaces de darlle volta a eses resultados negativos. Outro aspecto importante é o dato do obxectivo de estabilidade orzamentaria, que no 2020 saldouse positivamente con 634.042,63 euros, pero non foi así no ano 2019, que se saldou con unha cantidade en negativo de 621.729,65 euros. E este foi un dos motivos que levou ao goberno local a aprobar un PEF que se mantivo hasta que se suspenderon as regras. E así, co disposto nese PEF que seguimos aplicando, aínda que está suspendido, conseguimos darlle a volta á desfeita que herderamos do 2019. O terceiro punto e o aspecto que temos que destacar é o aforro neto. O aforro neto no 2020 foi positivo en 1.342.515,13 euros, que comparado co 2019, que foi bastante menos, que foi de 497.000 euros. Por suposto, o Concello de Melide compre co obxectivo de límite de débeda que se sitúa nun 10,10%, que ao longo do ano 2020 reducimos en 40.000 euros. Quero destacar outro dato que creemos que tamén é importantísimo e que parece que se quere obviar entre o seguinte tamén dato, que conseguimos reducir bastante o período medio de pago aos provedores, situándonos nos primeiros postos de todos os concellos de Galicia. No cuarto trimestre o cuarto trimestre de 2020 situouse nun período medio de 1,62 días. E seguiremos nesta línea no ano 2021. E en último lugar, quería destacar outro punto importante, que é as facturas da conta 413. E quero destacalo porque era unha tamén das medidas que aprobamos no PEF e que conseguimos reducir enormemente esta cantidade. Así, no ano 2020, a conta 413 alcanzou unha cantidade de 157.550, fronte a 1.082.000 euros que había no 19. Isto que quere dicir? Isto quere dicir que de ver de 1 millón de euros menos que teríamos no ano 2019 para gastar no capítulo 2, agora son só 159.000 euros. Por lo tanto, o orzamento chégase á súa realidade. A diferencia é ben clara. Esta era, entre outras, unha das medidas, como dixen, do PEF, e cumpriuse os obxectivos con creces. Como dixen, as regras de gasto están suspendidas, pero isto non implica que a prudencia e a responsabilidade na xestión das nosas contas públicas vai seguir sendo unha das bandeiras deste goberno local. Como temos un compromiso coa veciñanza, o goberno local vai seguir aplicando esas medidas, vai seguir aplicando ter o mellor período medio de pago posible. Seguiremos aplicando principios de prudencia financiera na estimación de ingresos e gastos para a elaboración dos orzamentos municipais, que este principio está dando moi bons resultados para a súa aplicación máis efectiva e máis real. Seguiremos aplicando as medidas do PEF, aínda que estén en suspensión, como dixen, e seguiremos aplicando o plan de acción que non me aches, aínda que con todo o que pasou neste ano e medio, porque puxemos no plan de acción que se complementaría durante o ano 2000 e 2021, fixemos os contratos menores para a elaboración de pregos conforme a normativa, por suposto, fixemos a contratación dos servicios consistentes na elaboración do estudio económico para o tema da piscina e, por suposto, nos próximos meses quitaremos en licitación diversos servicios fundamentais que estaban dende hai anos heredados sin contrato e non en vigor dende o anterior goberno. En definitiva, esta conta xeral, entre outras cuestións, reflicten que as medidas adoptadas en 2020
a consecuencia dos complementos que se detectaron na liquidación de 2019 e da conta xeral de 2019 foron acertadas, e o control que se leva a cabo do destino dos gastos e o control do orzamento fixeron que nun ano corrixir os desaxustes provocados pola xestión anterior. Como ben digo, tan malas debe ser a conta xeral porque aquí nadie presentou, como ben dixo a secretaria, nin alegacións, nin reparos na exposición pública, por tanto, debe ser malísimo. As anomalías, os informes de intervención que fala de reparos son exactamente os mesmos probas que tiñas ti, cos mesmos contratos. Por lo tanto, e é obligación nosa poñelos en legalidade, e así iremoslo facendo. Os locais das asociacións, xa non sei se contestalo, pero ti ben sabes que o conservatorio está no multiusos, verdade? E debería saber que a Consellería de Educación impediu que outras persoas alleas ao conservatorio puderan utilizar as aulas. Supoño que debería saberlo, non? Ben, adaptación ás ordenanzas municipais. Como ben di o informe de intervención, e hai un punto específico, insuficiencia de medios, tal e como se puxo na manifesto no informe de intervención 143M 2021 de data 13 de abril, con motivo da liquidación orzamentaria correspondente ao exercicio 2020, polo que o Departamento de Intervención Municipal se refire, tendo en consideración o gran volume de traballo que se está a desenvolver na dita área económica, resulta insuficiente cos medios persoais actuais realizar todas as tarefas encomendadas ao dito departamento, ao que hai que engadir as diferentes baixas producidas por IT ao longo do exercicio 19-20, que afectaron as áreas de subvencións e de contratacións do Concello de Melide. Cando este goberno intenta solucionar este problema, vos recurrides ás bases. Bueno, tuvo que vir a Avogacía do Estado a deciros o contrario, non? Pero bueno, e por suposto seguimos para adiante e agora xa están contratados ese personal. E agora é cando teremos por diante, ao longo deste ano e ao longo do ano que ven, pois a tarefa inxente de modificar e de actualizar todo aquilo que non se fixo en anos. Por tanto, dar leccións aos demais creo que moi poucas, non? O reparo das facturas, por suposto, o reparo das facturas, si quero mal recordar que no ano 18 hubo 37 informes de reparo, no ano 19 29, dos cales 24 eran exclusivamente do vosso período, e no ano 20-25 fomos reducindo, vale? Fomos reducindo. Pero, se collemos a relación de informes, claro, obras, bueno, claro que hai, pero vai haber os informes do ano do pós-20, que se executou algunha obra, se vai haber informe de reparo, ou de alguna máis que acabamos de acabar. Os dous primeiros informes que pon aquí, que son de 19, supoño que sabrás de cales son, non? Das facturas que foron reparadas. Despois, que máis teño por aquí? Os contratos menores ou contratos que pon que están sen orzamento e que poden ser fraccionamentos siguen sendo os mismos que tiñas ti, vale? E que pouco a pouco, por exemplo, a limpezas dos locais municipais. Hai 3 empresas distintas, vale? Pois xa están elaborados pliegos e nos próximos meses licitaremos esa licitación, tamén xa hecho adiante. Que non se fan pliegos, ben sabes perfectamente que non se fan pliegos así de un día para outro, e que foi complicado facer o estudio económico porque había 3 empresas distintas que algunha non se sabía exactamente as horas que tiñan e houve que regularizar eso. Bases de convocatoria, bueno, xa respondinche antes, se están utilizando as mesmas bases de convocatoria que as que utilizabas ti cando convocabas persoal.
Tramitacións, bueno, xa están aí, respostado, e a contratación encoberta de persoal ou cesión ilegal de traballadores sabes perfectamente de que se trata. Entonces, é o mismo contratación encoberta persoal que tiña vostede cando era alcaldesa. Por lo tanto, esas son as cuestións. Creemos que esta conta xeral reflicte, e así claramente, que estamos mellorando na xestión das contas. Falta moito por mellorar, por suposto, pero este Concello necesita moito mellorar e, polo tanto, iremos conforme ahora co persoal e conforme vayan calmándose as cousas co tema da pandemia, centrándonos en obxectivos máis amplios e máis ambiciosos. Máis nada, esta é a miña primeira intervención. Muchas gracias, señor portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Bueno, moitas gracias. En primeiro lugar, porque depois estou de acordo, creo que estou de acordo en todo, decir unha discrepancia con Xosé. Falaba que os informes de intervención, que eran os mismos que cando gobernaban eles, non son exactamente os mismos, son máis cargados, porque o tiñan moito peor. O sea que discrepo contigo de eso. Eran bastante máis cargados, eu tamén os leía cando era a conta xeral. Bueno, decía Xosé que isto era o noso, aprobar a nosa primeira conta xeral como goberno, porque isto responde ao noso primeiro orzamento que aprobamos. Orzamento que aprobamos alá en decembro do ano 2019. Quero lembrar que este partido político, o Partido Socialista, decía que tiña un mérito enorme que tomando posesión un día 10 de xulio do 2019 aprobáramos un orzamento en decembro, o sea, en plazo, porque estábamos con un orzamento aprobado durante 2 anos, cousa que tiña mérito, un goberno recén chegado que se fora capaz de elaborar un orzamento con todo o que tiñamos encima, que recalco, tomamos posesión o 10 de julio e o día 12 paralizouse casi toda a administración con un acto triste que nós estamos intentando resolver. E dicía que ese era un mérito enorme, evidentemente, por parte do Servicio de Intervención, por parte do Conselleiro de Economía e por parte de todas as concellarías que foron capaces de concretar, sin unha experiencia de xestión, foron capaces de concretar as necesidades para poder desenrolalas no ano 2020. Pois hoxe temos que estar aquí máis ou menos decir o mismo. A conta xeral reflicte un acerto na elaboración do orzamento, aquilo que decíamos no ano 2019. Reflicte un acerto na elaboración dos orzamentos. Reflicte tamén un rigor no gasto. E, como non, un esforzo, unha planificación das distintas concellerías en prestar servicios axustándose ao que decía o orzamento. Evidentemente, habrá cosas que hai que cambiar e que hai que ir mellorando. Os que non fixeron outros en 8 anos non nos vamos a facer nós en 2. Necesitaremos algo máis, pero seguramente témolo aí preparado para ir mellorando para que o próximo ano ainda seña moito mellor que este. Desde logo, este non é un goberno conformista e seguimos traballando para mellorar. Non caemos na autocomplacencia, senón estamos cada día exixíndonos máis. Sin entrar en magnitudes económicas, porque consideramos que non é necesario, entre o Xosé, non queremos ser reiterativos, pero sí hai unha que queremos reflexar. De que hoxe nos está transmitindo polas redes sociales, pero sí para que coste en acta o da conta 1413. A importancia da conta 1413, que todos estamos aquí sabemos o que é, pero na rúa seguramente casi nadie non sabe. É dicir, que os gastos deste ano, que non controlas, que non estás facendo ben, os vas ter que pagar cos orzamentos do ano que ven. O cal, eso é un problema grave para os ciudadanos. A conta 1413, do último exercicio do Partido Popular, foi de 1.802.000 euros. 1.082.000 euros. Nós, na conta 413, tivemos que pagar 157.550 euros. 157.000 euros. 4 veces menos. Lémbrome, cando aprobamos o orzamento, dixo Xosé, nunha reunión do goberno, dixo, acordádevos da conta 413. Un límite tolerable para gastar, o sea, que teñamos na conta 413, está en torno a 150.000 euros. Ese é un límite tolerable que nos daba a este goberno. Equivocámonos en 7.000 euros na conta 413. Isto foi en xaneiro.
Non nos debemos exceder de 150.000 euros. O sea, o goberno cumpliu. Equivocouse en 7.000 euros. O Partido Popular en máis de 1 millón de euros. Un dato simple que reflite o esforzo, o control contra a falta de esforzo e a falta de control. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Decía o voceiro de Oriente Melide que o que había que escoitar. Ben, escoitar gustaríanos a nós, dende o Grupo Popular, que se nos escoitase a través das redes sociais, como viñamos facendo ata o momento, e é unha pena que non nos poidan escoitar os melidenses, porque vemos que hoxe non está sendo retransmitido tampouco o pleno ordinario municipal. Entón, debe ser que tampouco interesa este debate para ser retransmitido unha vez sí e outra vez non. Falsas afirmacións. Quere dicir vostede que o que se extrae nos informes de intervención que se traen hoxe aquí a aprobación, que son extratos, os que lin, son falsas afirmacións? Porque son copias exactas do informe de liquidación e do informe de control interno. Ben, entón, creo que podemos debater, que estamos no foro para facelo, pero entrar a descalificar o que poñen os papéis e o que lle recrimina este grupo o seu goberno é lícito, e sobre todo é lícito porque eses deberes se puxeron aquí tanto por parte do Partido Socialista como por vostede, señor José, como por vostede, que tanto cando vostede era concelleiro en 2016 por outra formación, como agora tiña unha teima especial, e agora reconoce e vai quedar en acta recollido que ten que ter contratos menores, porque non dá, porque ten insuficiencia este concello. E cando eu lle dicía iso, vostede non mo compraba. Entón, eu dixenlle moitas veces, teña cuidado, que esas palabras van a ser, o sea, as túas palabras, pois, te van a perseguir, e así é. Ben, canseime de escoitar durante máis dun ano, e xa van 2 e un mesiño e medio, porque xa estamos a 4 de agosto, a mala situación na que estaba o Concello de Melide. Estas magnitudes teñen moi pouco de diferencia cas magnitudes que deixou o Partido Popular. Moi pouco. Porque vostedes mesmos foron os que se ocuparon de que na conta que o voceiro e o teniente alcalde, Xosé Antonio, de incrementar para que así fose, para facer diso unha arma política para toda a legislatura a consta dos provedores deste Concello. Porque tamén temos que dicir por que non se querían pagar. Por poñer un exemplo, e voume cinguir a datos económicos e a non distorsionar o tema de discusión. Pero por que? Tendo o mismo contrato as escolas deportivas en outubro do ano 19 que no maio de 2019 non se quixeron pagar esas facturas e sí que se pagaban en 1º de outubro. Eso como se chama na orde de prelación de contabilidade. Por que? Porque non se querían levantar eses mesmos reparos que hoxe en día estás levantando. Neste caso, o señor alcalde ou o señor teniente alcalde, que é o segundo na lista da firma. Aforro neto. Vostede presume do aforro neto deste Concello que efectivamente ten un aforro neto positivo e sempre o tuvo cando gobernou o Partido Popular, a non ser no aqueles anos que sí tiñamos quebra técnica neste Concello e non se podían pagar as facturas da luz, que non foi o mismo que quixeron facer vostedes co lixo máis ca luz, que non a quixeron pagar porque, según vostedes, debía ser que o Partido Popular non acendía as luces pola noite e, polo tanto, había dúbidas deshonrosas sobre si había que pagar ou non pagar a luz. Un aforro neto positivo porque vostedes non fixeron nada, nin axudas, con 4,5 millóns de euros, 4,2, o que vostede queira, que pode gastar. Onde están as axudas aos sectores comerciais? Onde están? Onde están os sectores máis importantes da crisis? O 2020 pasou sin pena nin gloria para este Concello. E claro, aforro neto positivo, con un 31% de execución no capítulo 6. Porque se quere tamén falamos diso.
A mí non me vale que me diga cos informes de reparo das obras, porque vostede ten unha obra que executou íntegramente vostede, que foi a Mestre Besega de Bugueiro, que sigue tendo reparos e sigue sin subsanar, por non decir a baixada na recaudación das licencias. Por que? Porque non se tramitan as licencias, porque hai licencias dun ano e medio aquí, e vostedes cansaron de dicir que non podían, que había que remexer todo. Por que? Porque están vostedes máis centrados no personalismo político que en gobernar para e por os melidenses. E xa levamos, como digo, 2 anos, e xa levamos un ano dun plan de acción. E nese plan de acción, dos 15 obxectivos que vostedes, Xosé, porque ademais o pon así, o plan de acción de intervención, deses 15 contratos, solo se licitaron 2. É dicir, é que eu estou dicindo o que pon o informe de intervención, nin máis nin menos. Anomalías. E di vostede exactamente os mesmos informes. Bueno, como adiantei, nas próximas semanas, nos próximos meses, imos facer contabilización de cantos contratos menores novos hai. Porque di a interventora, nos seus informes, que non vale cambiar de empresa. Non vale, xa non lle vale. Entón, como dixen anteriormente, non sexa vostede tan exixente consigo mismo cando agora se ten que encadenar as súas propias palabras. Non quero esquecerme do que me está recriminando respecto aos locais municipais e as taxas pola súa ocupación. Eu brindolle a todo o seu goberno, a Adiante Melide, ao alcalde e ao grupo municipal do PSOE, o apoio deste Concello para modificar e facer exencións e ordenanzas, que creo que nos van a facilitar a vida a todos os deste Concello, porque ao fin e ao cabo estamos aquí para iso. Pero non me diga que no Conservatorio, a Consellería de Educación, por suposto, a Xunta Suprema, que vostedes recurren como un mantra cando non poden facer algo, non lle pode deixar o Conservatorio as asociacións. Non lle lo deixe, non lle lo deixe. Se hai protocolo, non lle lo deixe. Pero que pasa no Palacio de Congresos? Que pasa no pabillón? Que se celebra ali? Por que estivo meses e meses pechado, cando había protocolos que vos amparaban polo comité clínico? Había protocolos, Xosé, porque noutros concellos sí que houbo. Entón, non digas, non houbo vontade, e non hai vontade. E para este curso, convídovos a que haxa vontade con respecto a iso, porque non vale esa excusa. Xa non vale, estamos noutro tempo. Dime que hai falta de medios persoais. Por suposto que hai falta de medios persoais en todas as entidades locais. E neso, efectivamente, nos deixamos feita unha bolsa de interinidade que creo que lle levades dado ben uso, na que non nos levamos metido para nada, porque entendemos que cumpre a legislación, no sentido de que pode haber unha acumulación de tarefas. Ben, se me recrimina aquí en este sentido que non recurrimos as bases, e vámolas a seguir recurrindo, porque a Lei de Emprego de Galicia é moi clara no seu articulado, e é moi clara en decir que a contratación laboral non pode ser para funcionarios. Para iso hai a figura de funcionario interino. Que vostedes buscan outra legislación, parécenos perfecto. Que non queremos poñer paus na roda e, polo tanto, recurriremos na medida do posible e aquí se fixo un informe, perfecto, pero non compartimos, Xosé, non o compartimos porque iso é unha contratación encuberta neste Concello. E non nos vamos a meter xa na validez xurídica dos actos que firman esas persoas. Lete, que a ti que tanto che gusta aconsellar legislativamente, convídote a que lle botes un vistazo, porque igual que hai ese informe pode haber outros, xa sabes, mellor fundamentados en dereito. Ben, e por suposto que o Partido Popular non vai entrar a pelota de tú más o que levamos o que xa dixen na miña anterior turno de palabra, de que remexería para xustificar e culpabilizar o Partido Popular. Defenda a súa xestión. Non me vale a excusa do señor Prado de dicir que o que outros non conquerimos, non, porque vos prometestes facelo e non o estades facendo. Non o estades facendo.
Entón, desde o noso punto de vista, non nos imos alongar máis. As cifras están aí. Eu alédome dunha cousa que teño que dicir e non me molesta recoñecer públicamente que o volume de endeudamento sigue sendo baixo neste Concello. Eu convido-vos a que executedes polo ben do noso sector comercial e económico parte deses 4,2 millóns que tedes de remanente en servizos e axudas a maltreita a economía local e cando un di que van a gobernar e que ven a cambiar non vale decir que é o mesmo informe que tiñas ti, porque ese informe cando eu estaba aí criticábalo. Entón, hai que ser coherente en política, hai que ser coherente e aquí non se está sendo. Polo tanto, non quero estenderme máis porque este é o primer punto do orde do día, un punto moi importante, pero, como digo e reitero, o voto do Partido Popular vai a ser en contra da conta xeral, augurando que no ano 21 sexan menos as deficiencias ou anomalías encontradas e que, por suposto, non teñamos que ler informes como este, porque non me quería esquecer. Este é un informe que se emite pola intervención municipal para non xustificar unha subvención. E pon, na parte conclusiva deste informe, exponse o seguinte: esta intervención emite informe de reparo á tramitación daquelas facturas que se relacionan nos antecedentes do presente informe e que incumpren algún dos preceptos sinalados con anterioridade. Lei de contratos do sector público, artículo 215, 216, baseado na omisión no expediente de requisitos e trámites esenciais, sendo necesario proceder conforme establece o artículo 217, sobre resolución de discrepancias, correspondéndolle ao presidente da entidade local resolver as mesmas, sendo a súa resolución executiva, non contemplándose nas facturas que son obxecto da presente fiscalización ningún dos supostos previstos no artigo 217 da Lei de Contratos do Sector Público, no que se dispón que é o pleno ou órgano de resolución de discrepancias cando se basean na insuficiencia ou ubicación de crédito ou se refiran a obrigas ou gastos cuxa aprobación sea da súa competencia. É dicir, esta intervención municipal conclúe que non se respetou o procedemento da contratación pública polo que se refire á aprobación da factura, vou omitir a factura de que se trata. E iso se pon nunha xunta de goberno local e non se justifica unha subvención. Entón, vostede me dirá se isto ocurría co Partido Popular. Se isto ocurría co Partido Popular, porque isto non ten desperdicio, estaba poñendo un reparo suspensivo. Entón, vamos a facer un pouco de hemeroteca, un pouco menos de autobombo e autocomplacencia, e a partir de aí póñanse a traballar e non teñan máis excusas en decir que temos pouco tempo, non temos persoal, porque menos tivemos outros e fixemos cousas. Porque estamos aquí para iso, señores. Máis nada en este punto e pasaré a palabra a quen indique o presidente da corporación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora portavoz. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Coherencia, de verdade. Achacar aos demais o que nunca fixo vostede como alcaldesa ten traca, moita traca. Eu non estarei aquí para descualificar os informes de intervención, nin son quen para facelo. Por suposto, apoio integralmente os informes de intervención porque o traballo que fai intervención é inxente e por iso digo que hai que ser coherentes. Hai que ser coherentes. Eu que sepa, os contratos menores están contemplados na lei, vale? E moitísimos contratos menores heredámolos da súa época e ten que recoñecelo, moitísimos, que son case todos os que están reparados, vale? E xa dixen tamén que nos queda moito traballo para regularizar, moitísimo, e que non se deu feito e empezamos ca elaboración de pliegos e vamos seguir. Se non tuveramos tamén que licitar mogollón de obras de pós de 4 anos para atrás, tamén sería outro tema diferente este goberno, non? E, por tanto, eu que sepa, os contratos menores son legais e coa súa tramitación correspondente. Eu que sepa, por exemplo, os campamentos de verán non teñen reparo. Nin os do 19, os do 20,
nin os do 21, porque foron tramitados conforme a legislación e por a licitación electrónica. Ademais, son o presidente da mesa de contratación, sei o que vean a mesa de contratación. Vale? E se me desminte a concelleira, non sei se hubo actividades culturais no 20, me parece que non. Entonces, por tanto, tampouco hubo contratación. Vale? E non se pagaron facturas. Bueno, nos achacan cousas que non destes feito vos e nós que estamos intentando, se fixeron xa cousas e avanzamos en grandes cuestións. O que non vou consentir é que diga que vostede non se axudou en nada ao sector comercial, porque é mentira. Foi o Concello de toda a contorna que máis accións de promoción e de incidencia económica tivo este municipio. Máis de medio millón de euros no 2020 de incidencia e de impacto económico. Minten vostedes. Minten vostedes. Por cento, Mire, vostede fixe unha serie de comentarios ao respecto deste señor que está falando ahora e creo que mantuvo un silencio adecuado. Este señor agora está no uso da palabra e agradeceríalle que poidese seguir facendo. É dicir, non vamos, deixe vostede falar a este home que está no seu turno de palabra. El que faga o tipo de comentarios que terá que termar dos comentarios que faga, do mismo modo que cando eu cerre o turno de palabra fareme cargo dos comentarios que faga eu. Por lo tanto, se non lle importa e lle permite a este concelleiro continuar, agradecería. Moitas gracias. O que sepa, este Concello, con un gran esforzo, tramitou unhas axudas PEL de máis de 200.000 euros que se vostedes cansaronse de dicir que non se pagaran, que foi mentira, cumprindo os plazos legais establecidos nas bases. E en algunha nota de prensa do mes de xullo ven que non se pagaron. Cando se pagaron en maio e en xuño. Están as actas das xuntas do goberno local aí para ver. E ademais foron xuntas de goberno local extraordinarias específicas para eso, cumplindo cos preceptos das bases da Diputación. E xa non vou repetir os impactos económicos porque están aí ben claro e analizados tamén co sector. Obxectivos, nos din que non se cumplen. Bueno, pois os obxectivos que tiñan vostedes non foron ningún porque temos que andar remendando todo o que había anteriormente e seguimos con unha recua de lista longa para seguir arranxando. Tamén, como dixo que anunciaban que iban, e están no seu dereito, por suposto, e teñen que facelo, auditar os contratos menores, pida os expedientes de todos os contratos menores e de todas as facturas que se pagaron con contratos menores. Pídaos sin problema. Con contratación de personal, eu cando vin o recurso dixen, mi madre, o que pensarán os alcaldes do PP e presidentes das comunidades autónomas no fregado que lles están metendo. Mi madre. Pero bueno, dixen que se levarían a man as cabezas os alcaldes do PP e presidentes das comunidades autónomas do PP. Que a barbaridade que se fixo. Pero bueno, aí están os informes xurídicos das administracións correspondentes, non particulares, que avalan a contratación de persoal laboral temporal, que non fala en ningún momento de sustitución de funcionarios, pero bueno, eso é cousa porque vostedes din. E da subvención, diga vostede que subvención é, e explicarei perfectamente, creo que son de 6.000 euros, verdade? Sí, non se pode utilizar torticeramente un informe para decir cousas que poden parecer ser e que non son. Non. Entón, pregunte, pida o expediente e saberá usted perfectamente o que pasou. Só digo eso. E non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señor concelleiro. Ten a palabra o concelleiro do Partido Socialista Obrero Español. Moitas gracias. Decía a portavoz do Partido Popular de cumplir as promesas. Vos prometestes facelo, cumplidlo. Promesas do Partido Popular en 2 legislaturas, en 8 anos, e podemos sacar a lista das promesas e as que non cumpliron. Son as mismas. As mismas. Pídenos que nos cumplamos as nosas promesas electorales en 2 anos que levamos no goberno. Pero ela non se aplica de intentar cumplir as súas en 8 anos que estiveron. Curiosamente. Nos estamos
convencidos que moitas delas as vamos a poder cumplir. Outras, evidentemente, a situación ou o tempo non nos dará. Pero, como dixen antes, somos un goberno exixente e, ao final destes 4 anos, faremos un balance. Isto prometimos, isto cumplimos. E isto deixamos sin cumplir e explicaremos por que non o cumplimos. Sin ningún problema. Sin ningún problema. Pero leccións de cumplir promesas do Partido Popular, cando esos traemos a lista. Hai que ser coherente e aquilo que criticastes resolvelo. Hai que ser coherente e aquilo que vos practicaste durante 8 anos non o critiquedes agora. Igual non o critiques agora. Dalia. Falabas ti tamén das licencias, de que tardaban un ano. Non nos gusta como a licencia tarda un ano. Non nos gusta nin que tarden 6 meses. Por eso intentamos contratar persoal necesario para a oficina de urbanismo e que eso, oficina de urbanismo, oficina de secretaría, e que eso poida ter a licencia que se merecen os contribuintes de Melide. Cosa que ti intentas boicotear, como ben explicou Xosé. Evidentemente, ti dabas as licencias moito máis rápido. Para unha inversión de máis de 1 millón de euros en 15 días, o da biomasa. Para pintar un alpendre tardabas 3 meses. Esa agilidade era vosa. Esa agilidade era vosa. A nós non nos sorprende nada. Ao Partido Socialista non nos sorprende nada. Falabas ti das axudas, de que este Concello non fixo axudas. E hasta recurriches a comparacións odiosas que hoxe non vamos a recordar aquí con respecto ás axudas. As axudas a xente que o peor pasou en esta pandemia mundial estiveron sustentadas polo Goberno Central, polas diputacións e polos concellos. A Xunta de Galicia o único que fixo foi recibir fondos do Goberno Central e administralos, non administralos, non facer que chegaran a que máis non necesitaban. Invertiron máis as diputacións gobernadas polo Partido Socialista en Galicia en promoción do emprego en axudar a xente que a Xunta de Galicia. Bastante máis. E ti que estiveches na Diputación seguramente sabes de memoria bastante máis de todos os planes de emprego que fixo a Diputación da Coruña e todas as axudas que fixo os concellos que eu. Seguramente hasta sabes máis. Inda que che fastidie telo que reconocer. Perdona, déxame acabar. Inda que a ti che fastidie reconocelo. Sabes ti máis das axudas sociales da Diputación que eu. Remato xa. A deslealdade do Partido Popular nos anos máis difíciles que se recordan por unha pandemia mundial é clara. En Madrid, en Santiago, e como non, aquí. Acusándonos de todo, pero non asumindo ningún tipo de responsabilidade. Fala de dos locais. O sea, o goberno de Melide sendo estricto e non organizando cousas, ten que deixar os locales para que outros organicen. Logo non seríamos serios. Utilizar eso como unha arma política de desgaste do goberno legítimo de Melide é unha irresponsabilidade. É unha irresponsabilidade. En estes momentos hai que cerrar filas. E comprendo que a crítica política ten que estar, pero hai cousas que non se deben someter a crítica política e hai líneas roxas que non se deben pasar. Vale? Moi ben. Moitas gracias, señor portavoz. Efectivamente, ten razón a portavoz do Partido Popular que probablemente dentro do debate da Conta Xeral houve unha serie de cuestións que non debeu salir por ningún dos portavoces que tuveron uso da palabra, como vostede, como el e como el. Por lo tanto, alonxáronse do que é estrictamente a Conta Xeral, pero bueno, procurarei que no sucesivo non ocurra, apuntarei a súa suxestión para que se sexa. Non hai ningún problema. Bien, deixou caer vostede, non vou entrar xa en cifras, que xa se debateron, que xa houve, pero deixou caer vostede, en canto remanente de tesorería, o trasvase da Madanela, que recibimos un primer proxecto básico, non definitivo, por 1.400.000 euros máis ou menos. Despois recibimos un proxecto definitivo que superaba en 100 e pico mil euros a estimación inicial do básico. Creo que estou no certo, non? Moi ben. Bien. Entonces, ese proxecto definitivo que chegou, insisto, o 28 de 12 de 2020,
Nese proxecto, unha da parte máis importante do proxecto resultou estar ubicada nunha parcela de propiedade privada. De propiedade privada. Porque así foi. Bien. Entonces, recibimos unha comunicación dicíndonos que ese era o sitio axeitado. Preguntáronnos desde a Xunta por que tiñamos que iniciar un expediente de expropiación. Todo o que estou dicindo podo documentarlo. Dixemos porque, efectivamente, eso era así. En ese tempo, desde ese Xestur, recibimos con relación a esa e outra parcela, recibimos un escrito dicíndonos que lles comunicásemos si en esa parcela había actividade, porque foi comprada a precio tasado e entonces tiña unhas bonificacións. Entonces, como eu xa, ahora xa son maior, requerín a notaria deste pueblo para que, en compañía dos técnicos do Concello, verificasen si dentro desa parcela había algunha actividade unha vez pasado o tempo dos 3 anos. Entonces, mandamoslle outra notificación a Xestur, dicíndolles que, en vista de que non se cumpliu o que estaba previsto na venta bonificada, resolveran o contrato. E que eso volvese a maus de Xestur. E entonces, nós, por interés público, compraríamos esa parcela para poder ubicar o trasvase. Comunicársenos, en este último tramo, comunícase que resolver o contrato, en canto de, si se dera esa circunstancia, resolver o contrato, que sería moito máis lento que fixésemos a expropiación. Nese mesmo tempo, anterior a isto, pregúntasenos por que a expropiación, por que en ese sitio e non en outro. Nós puxémonos en contacto con Aguas de Galicia e Aguas de Galicia contéstanos que ten que ser ali por unha cuestión técnica que eu non vou entrar. Polo tanto, todas estas cuestións enlentecen gravísimamente, efectivamente, facer uns pliegos mentras non dispós de todos os terrenos, que é o que se nos pide para firmar ese convenio que se comprometeu en este pleno polos 500.000 euros. Entonces, quería deixar isto máis ou menos claro. Eu non teño inconveniente en sentarme con vostede e vamos vendo un a un cales foron as trabas para non estamos falando de 1.400.000 euros deste Concello e uns 500.000, estamos falando de economía. Por iso digo que moitas veces as cuestións non se poden facer de forma inmediata porque hai unha serie de pegas sucesivas. Despois, efectivamente, moi probablemente nós temos que contratar porque en todos os informes din que hai falta material de xente. Bueno, e desgraciadamente tivemos unha serie de vertidos e tivemos ocupada unha serie de xente, efectivamente, en contestar a diversas administracións e a diversos requerimentos. E iso tamén é un feito que temos. Estou facendo un estudo do que recibimos a partir do 19 e que o que se recibiu do 19 para atrás, por facer unha cuestión de tipo comparativo. E en outro comentario, sí, isto non, respecto ao volumen de traballo que temos agora con respecto ao tema dos vertidos, que é un volumen moi importante, e estou mirando desde o 19 para aquí e desde o 19 para atrás cal é o volumen que se produce en este Concello e que se produciu nos anteriores, tendo en conta todos os vertidos que se produciron desde o 19 para atrás e desde o 19 para diante. Vou ver intensidades, días, datas e documentación que, en definitiva, se plantea. Bueno, por eso, daí ven o tema da contratación. É dicir, temos que contratar porque, se xa tiñamos poucos medios e unha parte moi importante dos medios están dedicados a unha cuestión que antes non se dedicaban, evidentemente temos que contratar máis. Deixou caer tamén vostede hoxe na súa intervención estuvo falando da informe de intervención, que me parece moi ben.
pero fixe un comentario con respecto a que non se pagaba a luz, que non se facía unha serie de cousas, con outro informe de intervención donde se incluían todas as facturas e non se podía fraccionar, é dicir, estas facturas sí, estas non. Non, acabo de facer esa pregunta técnicamente. Por lo tanto, non se podían pagar porque estaban inmersas dentro. Bueno, a mí usted non me conte nada. Eu dinlle a posibilidade no seu día, e porque fai vostede a pregunta, de que levantase vostede o reparo no fixo. Eso é un feito que... Pois non me faga a pregunta. Bueno, en definitiva, para rematar a miña intervención, había un informe suspensivo que non se podían quitar facturas de dentro do asunto. Por lo tanto, temos que ceñirnos un pouco máis á realidade e, efectivamente, en próximos plenos teré en conta o que vostede me di con respecto a que se fale do que indica o punto. Por outra parte, voulle pedir a todos os concelleiros, dentro do posible, que os apelativos e a adxetivación, se pode ser, vai para todos, queden fora do debate. Pero para todos, non para uns, para todos. Por lo tanto, e unha vez debatido este punto, vamos a proceder á votación. Votos a favor, votos en contra, por lo tanto, non há lugar ás abstencións. Seguimos ao punto siguiente. Se non lles importa, mentras exista esta contingencia, paramos un momentiño. Continuou, pois continuou. Continúe vostede. Logo de ver o informe favorable da intervención municipal de data 19 de xullo de 2021 con referencia a 301/2021 e de asunto bonificación do 50% do ICIO para construcións, instalacións e obras destinadas á obtención da cualificación de Passive House, logo de ver o informe de Secretaría de referencia a 1 de xuño de 2021 que leva por asunto informe xenérico de Secretaría sobre a aprobación e modificación de ordenanzas e regulamentos municipais asinado en data 1 de xuño de 2020, esta alcaldía, en virtude das facultades que ten otorgadas, propouxa á Comisión Especial de Contas a adopción do seguinte dictame. Primeiro, dictaminar favorablemente a aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal número 4 reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras respecto do artigo 4.4 da mesma, no senso de incorporar unha bonificación do 50% sobre a correspondente cota tributaria do citado imposto polo que atinxe a aquelas construcións e instalacións e obras destinadas á obtención da cualificación de Passive House, sendo que a dita bonificación verase condicionada á presentación da certificación de edificio Passive House tras ser acabado e que quedaría redactado nos termos previstos no anexo que se xunta ao presente acordo. Segundo, expoñer ao público no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro de anuncios do Concello de Melide o proxecto de modificación aprobado provisionalmente en relación á ordenanza fiscal número 4 durante un prazo de 30 días hábiles a contar dende o seguinte da publicación do anuncio de exposición pública no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios. Terceiro, no caso de non presentarse reclamacións durante o período de exposición pública, entenderase definitivamente aprobado o acordo de aprobación provisional. De presentarse reclamacións, o Pleno adoptará os acordos que procedan resolvendo as reclamacións presentadas. Cuarto, os acordos definitivos, incluindo os provisionais, elevados automáticamente a tal categoría e o texto íntegro das modificacións deberán publicarse no Boletín Oficial da Provincia sen que entren en vigor hasta que se leve a cabo a dita publicación.
En cuanto ás bonificacións fiscais na cota do imposto, son as que veñen recollidas no anexo, queda en extracto ao dictame. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, alcalde, nós neste punto queremos facer unha serie de cuestións que esperemos que sean contestadas e vamos a facer a seguinte exposición. Vamos a ver, nós estudiamos o expediente, como dixen na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, agardábamos que tivéramos unha desculpa e non pudemos estudialo pertinentemente. Si o tivemos para o Pleno e compartimos íntegramente a estrategia medioambiental na construción dentro do noso concello. Ben, afondando no expediente, vemos que se propón unha bonificación do ICIO do 50% para un tipo de construción que se denomina passive house, non? A cuestión é que, facendo varias pesquisas, as administracións autonómicas e buceando un pouco no que é o Ministerio, tamén a nivel estatal, pois vemos que non hai ningunha certificación oficial para Big House e que tampouco dentro do expediente temos o barómetro que indica a partir de cando ou donde é a casa ou inmoble en cuestión calificado como para Big House. O que se trata é de que ten que ter unhas determinadas características e, polo tanto, queremos saber cales son esas características e que, por suposto, dependan dunha agencia certificadora oficial, non dunha certificación do técnico que contrata a persona para facer a dirección de obra. Polo tanto, propoñamos o seguinte. Non temos ningún problema en votar a favor se nos explica isto ou incluso podendo o goberno local retirar o punto da orde do día que se nos explique e leválo por consenso, porque creemos que é unha boa idea, que compartimos no fondo, pero non na forma, porque dá lugar, polo que, como digo, está no expediente, hai unha certificación dun técnico que di que esta casa é passive house e a partir de aí non temos unha certificación per se. Como digo, nós fixemos as nosas pesquisas e non hai unha certificación, hai empresas certificadoras, pero non encontramos e debería achegarse tamén ao expediente o que constitúe ser unha inmoble passive house. De non aceptar esta primeira proposta por parte do Partido Popular, nós simplemente nos absteríamos porque sí que consideramos que é unha medida que pode facilitar e incluso que Melide sea a vanguarda en este tipo de construcións, é dicir, que incentive a implantación deste tipo de construcións, pero con uns mimbres xurídicos adecuados. Polo tanto, esa é a nosa proposta, como sempre, vai por diante a vontade de consenso, pero, en todo caso, a pelota está no seu tellado, e máis nada. Moitas gracias, señor portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Eu entendo que non vamos a aceptar a proposta dela de sacalo fora do orde do día, co cal nos vamos a votar a favor. Nos parece que é un paso adiante intentar fomentar a construcións pasivas con consumo prácticamente nulo e que son moi sustentables no medio ambiente, co cal non temos moito máis que debatir en este caso e nós votaremos a favor desta modificación da ordenanza. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Como di a proposta de ditame e que o goberno local ten por objetivo a posta en marcha dunha política de carácter medioambiental e baseada en incentivos para a rehabilitación eficiente de vivendas no noso concello, e presenta esta proposta de bonificación do 50%, proposta que están avalado por todos os informes técnicos e xurídicos desta casa. A certificación Passive House outórgase polo cumprimento dunha serie de requisitos e o explica o ditame que se atopan un excelente illamento térmico, xanelas e portas de altas prestacións, ausencias de pontes térmicas, ventilación mecánica con recuperación de calor e estanqueidade do aire, sendo que para a obtención de dita certificación o edificio en cuestión
deberá incorporar sistemas de aproveitamento térmico barra eléctrico de enerxía solar. Esta bonificación do 50% será de carácter rogado e deberá ser solicitada polo contribuinte con carácter previo á práctica da liquidación do imposto. A acreditación destes requisitos efectuarase polo técnico director da obra. A aprobación desta bonificación será acordada polo Pleno Municipal logo da solicitude e informe do Departamento de Urbanismo do Concello, polo que propomos a aprobación desta bonificación. Non sei se entendín ben a súa pregunta, pero evidentemente antes de proceder a calquera exención, independentemente de quen dirixa a obra en cuestión, terá que ser examinada polo técnico municipal correspondente e ele dirá se se aceita ou non se aceita os parámetros polos que se pode ter esa exención do 50%. Non sei se era esa pregunta. É dicir, o que eu entendo é que unha vez non se vai facer unha exención previa, habrá que facer unha exención a posteriori. Non sei se me estou equivocando. Unha exención a posteriori con un informe do técnico municipal dicindo que si se axusta ou non se axusta. Si se axusta, evidentemente, terá lugar a exención, e se non se axusta, evidentemente non. Non sei se respondín a súa pregunta con respecto a este tema. En calquer caso, ten vostede a palabra, non? Ben, nós entendemos perfectamente a proposta, por suposto que a analizamos. Quero dicir, con todo o meu ánimo construtivo, que ler a proposta outra vez non é o que pedimos. Entendo o procedimento que está a explicar o presidente da corporación, pero xustamente o que queremos que se inclúa na proposta é saber cales son eses criterios que o técnico municipal vai a levar a cabo para dar lugar ou non a bonificación pertinente. Volvo a repetir, entendo que non van a quitar vostedes a orde do punto do día, pero facémolo de maneira constructiva. É dicir, eu creo que é bo que calquera saiba e estea recollido na ordenanza ou nun anexo cales son os parámetros que ten que cumprir dentro da certificación Public House estes requisitos. É dicir, eu podo ter un illamento térmico, pero ese illamento térmico como ten que ser técnicamente? A iso me estou referindo, e claro que ten que ser certificado polo director de obra, pero ese director de obra en base a que? En que decreto está? En que código do colexio, por exemplo, por dicir unha cuestión de arquitectura? Entón, eso que nos queremos referirnos para que sexa o máis transparente posible e que poida sair adiante por consenso. En todo caso, nós non imos a obstaculizar para nada a aprobación desta modificación, simplemente creíamos pertinente e transparente, que é moi importante para o cidadán que, aínda que sea potestativo e rogado, como todas as bonificacións en este Concello se teñen que pedir, pois que fora incluído na ordenanza, pero entendo que non vai a ser así, polo tanto, excusado reiterarse. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor portavoz, que non fai uso da palabra. Non fai uso da palabra. Bueno, pois vamos a proceder a votar este punto, porque o que non pretendemos desde este goberno é frenar ou enlentecer unha obra, porque iría sempre en prexuicio do propio promotor. Independentemente deso, verificaremos adecuadamente este tipo de vivenda e se ao final cumpre ou non cumpre. Por lo tanto, vamos proceder á súa votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Bueno, o punto 4 da orde do día. Na sesión realizada pola Comisión Informativa da Comisión Especial de Contas e Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda do día 26 de abril de 2021 emitiuse o seguinte ditame: darse por enterados do informe de intervención municipal de referencia 138/2021 de data 5 de abril de 2021 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao primeiro trimestre do exercicio 2021. O punto 5
tamén é unha dación de conta na Comisión Informativa de Comisión Especial de Contas e Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda. O luns 29 de abril de 2021 emitiuse o seguinte ditame: darse por enterados do informe de intervención municipal de referencia 151/2021 de data 16 de abril de 2021 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información de entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao primeiro trimestre do exercicio 2021. O punto sexto da orde do día tamén na Comisión Informativa da Comisión Especial de Contas e Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda do día 29 de xullo de 2021 emitiuse o seguinte dictame: darse por enterados do informe de intervención de referencia 154/2021 de data 21 de abril de 2021 de asunto reparos efectuados por la intervención municipal no exercicio 2020 e anomalías detectadas en materia de ingresos, así como acordos adoptados con omisión do trámite de fiscalización previa para incluir en puntos separados da orde do día con ocasión da aprobación da conta xeral 2020 e tamén do informe de intervención de referencia 153/2021 de data 21 de abril de 2021 sobre comunicación da remisión de información ao Tribunal de Contas sobre acordos de resolucións contrarios aos reparos efectuados e anomalías detectadas en materia de ingresos, así como acordos adoptados con omisión do trámite de fiscalización previa a través do procedemento telemático. O punto 7 da orde do día tamén é unha dación de conta na Comisión Informativa da Comisión Especial de Contas e Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda do xoves 29 de xullo de 2021 emiteuse o seguinte ditame: darse por enterados do informe emitido pola Intervención Municipal de referencia 155/2021 de data 19 de abril de 2021 que leva por asunto informe resumo anual sobre control interno correspondente ao exercicio 2020 do Concello de Melide. O punto 8 tamén é unha dación de conta na Comisión Informativa de Comisión Especial de Contas e Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda. O día 29 de xullo de 2021 emiteuse o seguinte ditame: darse por enterados do informe de intervención municipal de referencia 283/2021 de data 6 de xullo de 2021 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao segundo trimestre do exercicio 2021. O punto 9 da orde do día tamén é outra dación de conta, sendo que dictaminou a Comisión Informativa da Comisión Especial de Contas e Comisión Informativa Permanente de Asuntos de Economía e Facenda tamén o xoves 29 de xullo de 2021 o seguinte dictame: darse por enterados do informe de intervención municipal de referencia 290/2021 de data 8 de xullo de 2021 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información de entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao segundo trimestre do exercicio 2021. E o punto número 10 é dación de conta das resolucións da Alcaldía. Dase conta dos seguintes decretos dictados pola Alcaldía dende a última sesión e cuxa copia foi entregada a cada un dos grupos políticos esta mañá, reparteuse, numerados do 284 de data 28 de maio de 2021 ao número 428 de data 29 de xullo de 2021, ambos os dous incluídos. E o punto número 11, que son mocións, rogos e preguntas. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular.
Ben, moitas gracias, señor alcalde. Dende o Partido Popular temos un rogo relativo a unha decisión que recentemente implantou este goberno e instalou en varias rúas do casco antigo sinais de tráfico que proíben o acceso ao mesmo limitado a residentes, vehículos de reparto, de carga e descarga, etc. Como o PP xa ven de explicar públicamente, polo de agora non entra a discutir a medida en sí ata coñecer, que por eso facemos este rogo, para ver se o coñecemos in situ, xa que tivemos esta mañá coñecemento dos decretos e non nos deu tempo de avaliar os casi 300 decretos que veñen a dación de conta, que queríamos habelo feito ca premura deste pleno. Queríamos coñecer, señor alcalde, máis por miúdo a decisión en base a cal se tomou e vamos a enumerar unha serie de cuestións. Somos conscientes da dificultade do acceso dos servicios de limpeza e tamén de recollida de lixo aos colectores, por exemplo, que existen nesta zona. Existe algunha solución ao respecto? Porque temos varias queixas de veciños e veciñas. Non somos coñecedores de que exista tampouco un plan de emerxencias para o casco antigo tomado en base a esta nova decisión do goberno local e son vostedes sabedores que máis que necesario, porque lles tocou xestionar nesta zona un incendio que houve nun inmoble, como sodes coñecedores. Estamos abertos a que se nos explique en sede plenaria cales son as bases desta decisión, xa que non temos na nosa posesión, como expresamos, ningunha documentación salvo erro ou omisión. Vaya por diante o que dixen anteriormente. Teño que dicirvos que hai premura por mellorar e así o rogamos que as decisións de calado municipal, xa non é a primeira, conten con unha comunicación cos veciños. A Lei de Transparencia de Galicia, e así o pon a secretaria tamén cando fai os seus informes sobre a elaboración de ordenanzas, creo que pode ser beneficioso para todos que tamén os extrapolemos para decisións que afectan a un grupo de xente moi importante, entre que están os comerciantes, a hostelería e os propios veciños da zona antigua, que é necesario ter un período de consulta pública. É necesario. Non inferior polo menos a 15 días, que non costa nada e que eu creo que iba a enriquecer as decisións que podemos tomar como grupos políticos que representamos diferentes sensibilidades. E non hai que esquecer tampouco, e espero que non o esquezades, e por iso facemos este rogo, que no casco antigo se atopa o centro social e o cemiterio do Castelo. E aí, a parte do Camiño de Santiago e o trasiego que eso supón, eu creo que hai que organizar de outra maneira. Poderíamos seguir enumerando casuísticas nas que sería ben debater, pero rogamos este pleno o seguinte: que se explique adecuadamente, e aquí teñen a oportunidade de facelo, como se sustenta técnicamente esta decisión municipal, cal será a súa duración e se será permanente ou non, en base a que informes técnicos, policía local, urbanísticos, de outra índole, externos, xurídicos, está tomada. E que, ademais destas medidas, si, sei que non che gusta que fagamos iso, pero tedes que dar explicacións porque sodes goberno. Pero vamos a acabar. Que, ademais de adoptar estas medidas, Melide poida camiñar a políticas de verdade de rehumanización do casco antigo. E aí vai un órdago que, ademais, creo que vos convén. Temos un casco antigo magnífico, que está en pleno Camiño de Santiago, camiño primitivo, camiño francés. Traballen vostedes para unha rehumanización de verdade e declaren o casco antigo ARI do Camiño de Santiago. E a partir de aí déñenlle aos veciños a posibilidade de obter fondos como os 96 concellos de Galicia, de todos os cores políticos, podemos mirar para Ferrol, podemos mirar para Betanzos, que consensúan cas diferentes administracións para que esas peatonalizacións que eu creo que se fixeron deprisa e correndo sexan de verdade unha política que, como anteriormente, se consensuou neste pleno. Eu estou convencida de que vostedes, por non darlle a razón ao Partido Popular, farán, buscarán, acontecerán. Pero eu creo que é necesario
que este tipo de medidas poidamos debatelas aquí e que sexamos consecuentes con que hai afectados e deben saber a que nos astemos. Polo tanto, o que nos rogamos por unha parte, traballen vostedes nun ARI, nunha rehabilitación integral do casco antigo e, posteriormente, que sustenten algo que decir, porque eu escoito cada cousa neste pleno que, sinceramente, o presidente tiene unos cojones. Eu creo que quede clarido en acta, porque de verdad, é que é continuo, e eu, de verdad, vámoslo deixar. O rogo do Partido Popular é iso, que se explique e que o ARI veña para Melide e que implique unha peatonalización racional e unha rehabilitación da zona vella que eu creo que o necesita, pero moito. O Partido Popular levaba no seu programa, pero fagamos algo por rehabilitar. Fagamos algo, e nada máis, en este sentido. Tiñamos preguntas, señor alcalde, non sei se... No, preguntas por escrito, que non están... Non sei se... Vale, moi ben, igualmente.